Ruela dos Santos. Taller Croft. O Casco Vello de Pontevedra. Hotel Balneario Isla de la Toja. Corpus de Ponteareas. Casa Román. Rectoral de Areas. Hai 6 anos, a viguesa rúa Victoria Cortada non tiña nin nome. Sinal elocuente de que nela non había prácticamente nada. Esta era unha rúa que estaba bastante abandonada, onde os veciños protestaban porque viñan rapaces a meterse nela porque non había ninguén, era oscura e podían facer o que eles quixeran. Entón, meu pai encontrou un local que iban a traspasar e o colleu, pero dándolle máis vida ao que é esa rúa, máis iluminade, que antes non había case luz. Entón, cambiou por completo. Hoxe, o que xa empeza a coñecerse como a Ruela de Santos ofrece unha velada completa en apenas 50 metros. Primeiro foi a Abadía de Santos. Nesta cervexería comeza o que será unha noite temática, porque todo aquí nos conecta cun cristianismo místico e medieval. O que é o nome dos locais, el desde un principio tiña a idea bastante clara dentro do que cabe. Tamén ao principio nos preguntaba a nosotros que nombres podemos darle e tal. El, aparte de romántico, tamén é moi espiritual. A atracción principal desta abadía é poder confesarse por teléfono. Aínda que os seus máis de 80 tipos de cervexa son unha tentación na que apetece caer. O ermitán invita na súa cova a pecar de gula. Malia ter comido xa, o prato forte na Ruela de Santos aínda está para chegar. Houbo que facer arqueoloxía para converter unha carboeira nesta capela. No local que estamos agora, antigamente non ten nada que ver co que é agora, era unha carboneira, que agora, xa non fai falla. O que fixo foi limpar o que son as paredes para que quedasen a pedra á vista e o que se pode ver, decorarlo, como calquer outro local. Chegou a hora de danzar unha oración musical neste templo que é o Ora Pro Nobis. Reza por nós. Nun retirado lugar do Concello da Estrada está o Taller Croft, acrónimo do artesán Carlos Rodríguez Feijó. Xerardo e Héctor son dous músicos da zona que hoxe acoden ao taller para probar un prototipo de gaita en re tenor. Quintas a voltas, cargaitas, estas de innovación, precisamente esta que intentaredes probar agora con esa... O que che iba a dicir, tú a muller e teu fillo Mario siguen co tema do coiro? Sí que siguen. Mario incluso... É usted, familia de artesáns. Mario incluso me fai a min orfuelles, é dicir, as fundas, porque orfuelles agora suelese meter un goretís, porque é un dos millores resultados. Pois casi viñamos este máis eu... A facer aí unha proba. Si, a facer unha proba da gaita esta de re tenor, tela por aí, non? Pois me gustaría, sí. Me gustaría, además, para min é un placer que ti probes, e máis o compañeiro este instrumento, dado que...
Cando Carlos queda só, ponse en marcha un espírito máis de inventor cada artesán. Hoxe está a traballar en distintas pezas para gaitas. Pouco amante do segredo profesional, Croft afánase en explicar todos os aspectos do seu traballo para que o aprendido non morra con quen o aprendeu. Entonces, pues, o tema das plantillas, cando se me pregunta, pois tratei de facelas de ferro, teñen que ser as que responden precisamente á calidade dos ponteiros, pero todos os ponteiros se estudian antes de elaborar unha plantilla. O traballo de Croft esténdese por toda unha variedade de instrumentos tradicionais, destacando o seu labor de recuperación da requinta. Como se ve, teño unha gaita de bimbio aquí na man, que se me ocorreu facela cando estaba facendo as xerras. E de tantas cousas que se me pasaban pola cabeza, un día pasoume pola cabeza o de intentar facer unha gaita de bimbio, non? Pois a verdade é que nin eu mesmo o creía, porque en realidade non me quedou gana de facer outra. Agora está toda velliña, porque ten moitos anos esta gaita. Esta gaita debe ter como uns 15 anos. Carlos non só deseña e fabrica instrumentos, senón tamén as ferramentas que lle permiten traballar de xeito máis eficaz. Mesmo chegou a mecanizar a fabricación de palletas para gaitas. Pero Croft non é home de producións en serie, e antes de sacarlle partido a unha innovación, xa está afrontando novos retos. Cando estou dando os últimos toques, que estou probando o instrumento, e xa teño colgado o posto no labio, daquela é cando eu me sinto millor. Hasta aí dan tela, non me dan a mí solo, senón que lle dan a todos os que pertenecen a esta actividade. A miña meta é non parar. A cidade de Pontevedra naceu e medrou á beira do río Lérez. Durante séculos foi vila nobre, mariñeira e comerciante. Hoxe, no mencer do terceiro milenio, o seu casco vello segue a ser a columna que soporta a vida diaria. O casco vello comeza oficialmente na Rúa Michelena. É aí onde está a librería que leva o seu mesmo nome. Como a famosa Biblioteca de Alexandría, a librería Michelena alberga miles de volumes. Poesía, ensaio, libros de texto, edicións de luxo, de peto. A oferta é inacabable. Semella que hai un libro agardando para cada cliente. Pretendemos cubrir todo o espectro editorial, sí, que a oferta que temos. En un principio penso que as grandes superficies poden atraer a unha cantidad de xente polo que é a novidade, pero o único que ten que facer o comercio é esforzarse un pouco máis, saber competir, ofrecer calidade, ofrecer un trato agradable aos clientes. Os pequenos comerciantes teñen ventaxas que non poden dar as grandes superficies, non? Entonces o pequeno comercio creo que é a onde ten que ir. E máis en unha zona como aquí, que o casco vello, se se fai eso, penso que sería un éxito para os comerciantes, porque hai moito visitante. Na mesma Rúa Michelena, só uns pasos máis aló da librería, a cervexería La Muralla del Irlandés é un dos locais máis visitados da cidade, especialmente polos turistas. Jesús Agrelo chegou a Pontevedra coa intención de mergullarse no casco vello e gozar da oferta de ocio que o rodea. Adentrándose polas estreitas rúas do casco vello, chégase ata a sala de estar de Pontevedra. A terraza da cafetería Carabela, situada na Praza da Estrela, é o lugar de cita de todos os habitantes da cidade e dos turistas. Maravilloso, tenme encantado porque a verdad non pensei nunca que esta cidade tuvera este casco vello tan bonito como ten e tan cómodo de pasear. Os soportales que ten son maravillosos e a xente moi agradable. Ahora que estou aquí nesta terraza é unha maravilla, aparte con este día que temos hoxe, invita a pasear por aquí polo que é a zona bella. Pola Rúa Figueroa e ata a Praza da Leña, os bares e restaurantes multiplícanse. As terrazas enchen de vida a cidade. O tráfego de xentes de toda procedencia é inacabable.
pero case todas rematan no mesmo lugar, na terraza ou no interior de algún local. A taberna La Navarra leva 76 anos servindo os mellores produtos da terra que lle deu nome. Celestino, residente no Casco Vello, coñece a taberna e o seu propietario, José Manuel, testemunha de miles de tertulias celebradas a carón dos barrís de viño. Pois non podes dizer que a clientela que temos nós é variopinta. Aquí veñenche desde políticos, desde concellais, desde jueces, inxenieros, arquitectos, hasta simples barrendeiros. Aquí xuntase uns con outros, métese nunha mesa, veñen as tertulias de fútbol ou políticas, e de toros tamén. O Casco Vello de hoxe combina a historia e a modernidade. É como vivir nun museo coa vitalidade das rúas máis céntricas da cidade. Pontevedra, o vivir na zona monumental de Pontevedra, que cal é a miña condición, é sempre unha tranquilidade e un privilexio. O que leva consigo tamén algunha problemática, como é o caso de que temos que sempre respetar un pouco o patrimonio, ou un pouco, un moito, o patrimonio da zona monumental que foi declarada así conxunto histórico no 1957, e iso está a mellorar as condicións da zona, pero tamén é certo que perxudica os veciños no senso de que teñen que facer aquelas cousas que patrimonio se exixe. É unha delicia, é unha maravilla vivir nesta cidade que realmente pasa por ser unha das máis tranquilas de Galicia e ademais por ser, despois de Santiago, a cidade con un conxunto histórico mellor conservado e de mellor calidade de Galicia. O Casco Vello de Pontevedra vibra coa intensidade do día a día. Pero, ao mesmo tempo, é quen de manter unha tranquilidade concedida aos camiñantes que se aventuran neste labirinto de monumentos, igrexas, prazas e rúas. Os mananciais da Illa da Toxa veñen acreditando desde 1846 as súas propiedades terapéuticas. A crecente demanda do turismo de saúde e o éxito do club termal creado no Gran Hotel animaron a dar un novo paso neste mesmo camiño. Así naceu a finais de 2001 o Hotel Balneario Isla de la Toja. Erguido sobre a antiga fábrica de xabóns da Toxa, o novo edificio permitiu partir de cero, nacendo así unha moderna infraestructura acorde cos novos xeitos de entender a cultura termal. Dentro da sociedade de ocio, o turismo de saúde desenrolouse de forma espectacular, de tal maneira que hoxe en día é probablemente o turismo especializado que máis está crecendo en Europa. A que se debe? Pois fundamentalmente a que a sociedade moderna, que resolveu moitos problemas de saúde, moitos problemas de enfermedade, non ten resolto ou xenerou novos problemas como é o estrés, os factores de risco cardiovasculares, etc. E a xente hoxe xa intenta coidar o seu capital saúde, non tanto como coidar a súa enfermedade, que máis ou menos tenas controladas, por menos os grandes problemas de saúde históricos, pero a xente quere coidar o seu capital saúde porque sabe que é un capital escaso. Isla de la Toja conta con todos os servicios propios dun balneario tradicional. As augas mineromedicinais aplícanse en diferentes propostas, dende un programa de introducción á balneoterapia clásica ata tratamentos de beleza, pasando por terapias contra a fatiga e as contracturas. Unha dimensión máis lúdica é a que inspira ao Club Termal, un espacio amplo e luminoso que combina instalacións interiores con piscinas ao aire libre. As instalacións acuáticas combínanse con outros elementos como as saunas, as mármores cálidas ou os vapores aromáticos. O balneario da Toxa é un balneario de alto nivel e sempre tuvo un
un halo de balneario exclusivo, de balneario elitista, aínda que históricamente foi un balneario aberto a todo o mundo. De feito, moi pouca xente sabe que neste balneario curábanse patoloxías da xente máis desheredada, pois as osteomelitis, as escrofulosis dos tempos de principios de século curaban aquí. Para recuperar esa tradición de balneario aberto, o novo balneario da Toxa está concebido como un equipamento turístico porque dá servicio ao turismo dos nosos hotéis, pero pretende dar servicio ao turismo de todos os hotéis da zona e, por suposto, a todos aqueles clientes que de forma individual queiran vir. De tal maneira que o eslogan do noso balneario é o novo balneario da Toxa é un balneario aberto para todos. Para os que opten por unha estancia completa, Isla de la Toja tamén é un hotel de 4 estrelas con 100 habitacións dobres e 4 suites. O deseño e a funcionalidade conviven tanto nas habitacións como nos espacios comuns, pensados para garantir o descanso do cliente. 2 cafeterías e 3 restaurantes proporcionan un variado servicio hostaleiro. A hora do xantar, pódese elixir entre un menú de cociña galega e internacional, unha completa carta de arroces e unha oferta de comida máis informal. A Toxa é un importante centro de congresos, unha demanda que o hotel absorbe con 11 salóns modulares, capaces de albergar ata 1000 persoas. Isla de la Toja dá servicio ás modernas demandas turísticas, partindo dunha arraigada tradición termal e aproveitando os privilexiados arredores do mar da Toxa. Normalmente comenzamos a preparalo de un ano para outro, o sea, case ao mesmo tempo que finaliza a procesión, normalmente xa comenzamos a preparar, a discutir xa que temas se poden poñer ou que, bueno, de un ano para outro se pode... Dende hai máis de 100 anos, as rúas de Pontareas amencen alfombradas con flores o día do Corpus Christi. Luciano sabe que traballar cun material tan frágil non é doado. O vento é o peligro máis grande porque é unha cousa moi dura estar colocando, por exemplo, a árnica aí boliña, tiqui, mirar os rapaciños, os cativos, non? Colocalo unha diante da outra, que son metros e metros. Os pesos pesan pouco e o aire... E que veña un golpe de aire e ala vai, pon todo por o aire. O máis forte é o tema da flor, porque o tema da flor temos moi pouco tempo para prepararlo. Hoxe, por exemplo, comenzamos a recollela e mañán a noite temos que terlo xa seleccionada, deshojada, preparada toda xa para poñer na rúa. A recollida dos vexetais é só o comezo. Durante a noite, Miguel e Rafa afánanse no deseño da alfombra que cubrirá parte da rúa Reveriano Soutullo. Os ramallos perfilados de árnica. Ninguén alleo ao grupo coñece o contido do tapiz. É o segredo mellor guardado. O mesmo acontece coas outras 11 alfombras que se preparan pro día do Corpus. En cada unha delas participa unha cuadrilla de entre 60 e 100 persoas. A alfombra deste ano na rúa Reveriano Soutullo representa a historia de Galicia a través de exemplos da nosa arte ao longo dos séculos. Mentres Miguel e Rafa debuxan e combinan cores, o resto do grupo esfolla os pétalos dos carabeis, hortensias e rosas. Os verdes e marróns obteránse do buxo ou mirto, fiasco e carriza. Isto é o único que poderán usar para darlle cor á alfombra, que terá como figura principal unha impoñente efixe do apóstolo Santiago. Os labores na rúa empezan o día anterior ao Corpus. As cuadrillas empréganse a fondo para que todo estea listo a mañá da procesión. Luciano, Rafa e Miguel, xunto aos seus compañeiros, traballan en traspasalo de buxo en papel ou asfalto. Primeiro, hai no que debuxar a tamaña natural nun plástico que se picará seguindo os trazos das grecas e imaxes. Ese plástico esténdese na calzada e píntase sobre el con xiz. As liñas mestre do deseño xa están na estrada. Agora só compre unilas para completar os debuxos. A contribución dos nenos é fundamental.
A noitiña son eles os que comezan o perfilado con flores de árnica. A mañá sorprende a cuadrilla colorando a alfombra. Todos colaboran. Antigamente, a colocación dos pétalos era tarefa de homes. As mulleres recollían e esfollaban as flores. Hoxe, esa división do traballo caeu no esquecemento. Ao redor das 9 todo está disposto. Despois de tanto esforzo, apúranse con ansia os derradeiros momentos de expectación e nerviosismo. Ningunha das 60 persoas que compoñen a cuadrilla da Rúa Reveriano Soutullo pisou a súa obra. Tralo paso do Santísimo Sacramento, só lles queda a emoción do recordo e a perspectiva do ano que teñen por diante para plasmar o mellor de si mesmos nunha nova alfombra. O barrio de Campolongo envolve a Casa Román, un establecemento de fondas raíces que atopou na cidade de Pontevedra o mellor terreo para que medrase a súa árbore culinaria. No ano 1930 fundouse o que sería a Casa Román, unha casa típica de comidas típicas en Sanxenxo, unha vila pequena, preto do mar, onde o abundante era o marisco, por suposto. E despois, o paso dos anos, isto sería o señor Román, que sería o avó da casa que hai hoxe en Pontevedra, que fundouse no ano 1982. Esta casa que leva aquí 20 anos. Román é o nome do fundador do negocio e tamén do seu neto e actual propietario, porque a bella casa de comidas se transformou nun moderno restaurante, pero non perdeu a herdanza que o fixo posible. As continuas reformas levadas a cabo para mellorar o local non acaban de quitarlle ese aire de casa familiar cunha sinxela decoración que só busca ofrecer un espacio tranquilo e acolledor aos comensais. Estes atoparán a cubillo nun amplo comedor con capacidade para 90 persoas ou unha pequena estancia habilitada a xeito de reservado. O principal desta casa é, sexa pola súa ubicación no centro da cidade, polo seu comedor todo exterior, pola súa decoración, sempre intentamos darlle un toque distinto, ben cada ano ou cada X temporadas, e tamén é importante que coidámolo moito nesta casa é o trato ao cliente. O mesmo espírito tradicional inspira a cociña de Casa Román, pero a carón dos peixes grellados e dos guisos foron facéndose un oco algunhas innovacións, como o peixe sapo rebozado en salsa verde. E a hora das sobremesas, a escuma de requeixo ou a mousse de chocolate branco acompañan a vellos gustos, como a do leite fritido. A cociña en Casa Román é unha cociña sinxela e doada de facer, con uns ingredientes típicos. O produto perecedero é o importante. Aquí nesta casa vaise prácticamente todos os días a lonxa para que o peixe e o marisco chegue vivo, prácticamente. E ainda así, tamén temos en Sanxenxo uns viveiros nos que entra directamente a auga do mar para que tanto o marisco como o peixe este no seu hábitat. A carta é moi ampla e está aberta a produtos de tempada como a angula, a lamprea e a caza. Un menú que soubo manter a fidelidade de varias xeracións de clientes sempre satisfeitos pola tradición culinaria de Casa Román.